O 29 de xullo Cambados renderase a súa festa do Albariño, unha cita que na súa 74 edición xa ten pregoeiro. O actor cambadés Flaco Estevez será o encargado de dar o tiro de saída. O gran evento anual que temos en Cambados, que é a Festa do Albariño. Unha festa que este ano cumple 74 edicións que a convirten, pois xunto con outra, na máis veterana, na máis longeva, na decana das festas vitivinícolas de España. Así, ata o 2 de agosto a vila estará de festa. O epicentro será o Paseo da Calzada. Aquí instalaránse as 42 casetas nas que se poderán beber os viños das adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Estarán abertas dende o mediodía ata as 3 da madrugada. La gente que visite las casetas tendrá la oportunidad de catar todas las categorías y todas las tipologías de vinos que están amparadas bajo el paraguas de la denominación de origen. O Salón José Peña repetirá como escenario do Túnel do Viño. A actividade cumpre xa 15 anos, ofrecendo unha alternativa para catar as elaboracións da DEO nun ambiente máis tranquilo. A los expertos que vengan y que quieren catar en un ambiente un poco más reservado, más recogido, sacarlos de lo que es el bullicio del Paseo de la Calzada y que tengan la oportunidad de, bueno, pues probar esos vinos en un ambiente como más recogido y más profesional. Participan 82 bodegas, y decir que en total tenemos 207 marcas. A terceira pata vitivinícola da festa é a cata concurso. Na súa 28ª edición contará con 61 adegas participantes. 23 expertos encargaránse de avaliar os seus viños na procura de escoller os 3 mellores. Os gañadores daránse a coñecer tras o xantar oficial do domingo. Sabedes que o xantar, por motivo das obras no Parque de Torrado, no Pazo de Torrado, non podemos celebrarlo ali, e ímolo celebrar na Sociedade Cultural. Bueno, un pouquiño máis pequeno o recinto, probablemente teñamos que acortar en 50 persoas con respecto ao ano pasado. A festa completase cunha ampla oferta musical. Os grandes concertos de Fefiñáns, encabezados pola proposta de música urbana de Luar Laele e Roa o venres 31, as orquestras e as sesións DJs en diferentes puntos da vila porán a banda sonora. Para un concello como Cambados, non, ser capaz de manter este nivel, eu creo que ten moito mérito, tendo en conta que competimos con grandes cidades e hoxe en día realmente resulta moi difícil armar un programa de concertos tendo en conta pois que estamos a falar de que hoxe en día as produtoras piden realmente auténticas barbaridades. Para garantir que o Albariño transcorre sen sobresaltos, Consello Regulador e Concello reforzarán os efectivos das forzas e corpos de seguridade do Estado coa contratación de seguridade privada. Tamén se incrementarán o servizo de limpeza e o sanitario coa contratación de ambulancias e mesmo unha ambulancia medicalizada para as noites de venres e sábado.